Gracias, presidente. Buenos días. En primer lugar, para mostrar o voto favorable a esta iniciativa legislativa. En segundo lugar, para señalar que efectivamente estamos diante de una temática que tiene bastante trascendencia en nuestro país, como tenemos recientemente debatido de xeito colateral nunha iniciativa que tivo causa hai escasamente dous meses respecto do plan de emerxencias e, sobre todo, da afectación que os riscos meteorolóxicos están tendo ou poden ter no noso país. Falamos particularmente, falábamos daquela, do Craterga, mesmo falábamos tamén do denominado Plan Nacional de data 9 de xullo de 2013, no que, como vostedes coñecerán, falaba exactamente de que as comunidades autónomas desenvolverán os seus correspondentes protocolos de riscos meteorolóxicos incardinados directamente a través ou reivindicando, no noso caso, no Craterga, a necesidade de fundamentar este servicio que cuxa iniciativa legislativa está instando a súa transferencia. Aquí, de xeito colateral, insisto, o Craterga está falando de todos os riscos naturais, antrópicos, tecnolóxicos e meteorolóxicos centrados e vencellados mesmo a protección civil e insistindo, como decíamos, xustamente nesa procura de acertar ou de termos no noso país pois con os adecuados medios materiais e medios humanos para que o noso servicio seña absolutamente eficaz e, desde logo, non acabe niveis de risco que, como sabemos, poden ter consecuencias letais no noso país. Estamos a falar de que nos coincidimos de que, efectivamente, esta petición ten unha traslación concreta na vida real das persoas, concreta no sector agrario, nos labregos e labregas do noso país, concretísima nos homes e mulleres do mar. As consecuencias dunha mala planificación meteorolóxica poden ter, insistimos, riscos letais para todos e todas nós e, por suposto, todo isto ten unha traslación en termos e recursos económicos. Estábamos a ver daquelas, naquel debate que tiñamos, pois, efectivamente, a falla de previsión no que se ten denominado ciclogénesis explosiva no noso país, pois, tivo unhas consecuencias brutais en termos de danos económicos no noso país, dende Laxe ata bastantes dos peidaos do noso povo. Por tanto, insistimos, coincidimos en que non é unha cuestión menor, de logo, claro que estamos defendendo esta propia transferencia. Pero, en segundo lugar, é que é certo que hai un debate sobre o modelo que se está concitando. Nos coincidimos tamén, como temos denunciando, que hai unha clara ofensiva recentralizadora e non peor da recentralización administrativa, como non tiñamos acadado dende antes dos tempos preconstitucionais. É certo, verdade, que a Xunta de Galicia non se pronuncia coa boca aberta a favor deste desmantelamento que estamos vivindo no noso país de Metrogalicia, pero o certo é verdade é que están faltando a verdade dos textos que se teñen definidos. E quero dicir isto porque, se vostedes repasan a memoria do orzamento deste exercicio, supoñemos que esas memorias ou mesmo o orzamento público como o documento máis importante de cada un dos exercicios públicos e, por tanto, políticos, terá alguna trascendencia. Digamos que o que ponga aí o Partido Popular será porque se lo cree ou será realmente para cumplirlo. Xa estamos a ver que, certamente, da igual o que poñan os papéis porque, efectivamente, non cumplen absolutamente nada do que escriben neles. E así, é verdade que, como nos di o Decreto 42/2012 de 19 de Xaneiro, dimanante da estructura orgánica da Consellería de Medio Ambiente, como saben vostedes, mudan a estructura orgánica desta Consellería, pero o que é certo é que na memoria de orzamento sinala funcións que son determinantes e que teñen que ver coa transferencia deste servicio. Fala, en primeiro lugar, da importancia da xestión dos sistemas de observación ambiental e predicción meteorolóxica de Galicia, co seguimento do resultado das redes de control e vixianza de calidad, da calidade das aguas continentais e marítimas de Galicia. Di tamén que é imprescindible a participación no desenvolvemento de plans de contingencia fronte a catástrofes naturais ou antropoxénicas. Tamén fala da prestación de servicios de asistencia científico-técnica aos sectores sociais e industriais e aos xestores públicos en materia ambiental.
importantísimo a coordinación e seguimento da estrategia galega frente ao cambio climático e mesmo tamén todo o que ten que ver co seguimento das emisións dos gases efecto invernadero. Pero é certo que o propio orzamento continúa sinalando que un dos seus parágrafos na memoria pois fala efectivamente de que a propia situación xeográfica do noso país precisa xustamente, eu vou ler literalmente, di como avanzada das perturbacións meteorolóxicas atlánticas, necesita, di a memoria do orzamento, dispor dunha predición meteorolóxica o máis específica, di o texto e local posible, que facilite a adopción das medidas preventivas necesarias co fin de conseguir a protección do medio ambiente, da pesca, da agricultura, do turismo, da protección civil, sanidade, obras públicas, frente a situacións meteorolóxicas que señan potencialmente adversas. Efectivamente, a propia Xunta de Galicia nos papéis, señora Pontón, efectivamente recolle esa trascendencia, pero, insisto, o que di o orzamento supoñemos que de nada servirá porque as consecuencias reais no propio orzamento dende que chegou o señor Feijóo é que efectivamente están desmantelando este servicio público de maneira rotunda e ademais afirmamos isto non porque o desexemos, non porque os números falan. E o certo verdade é que o programa 541E do orzamento deste ano, pois a pesar de que tiña como objetivos esos elementos dos que falamos, o control dos efectos meteorolóxicos e demais, o certo verdade é que, como saben vostedes, reduciuse a partida dende o ano 2010, que contábamos con máis de 6,4 millóns de euros, pois na actualidade temos tan só 1,8 millóns de euros. Por tanto, o Partido Popular, pola pasiva ou cos números do documento máis importante, que é o documento orzamentario, sin dúbida nos está indicando que ten pretensión de desmantelar este servicio público e que presta un servicio de carácter absolutamente primario para o noso país. Pero tamén na reflexión que dicía sobre o modelo administrativo do modelo de país, non? que se está definindo por parte da Xunta de Galicia, este é claro, semella como vergoñento que despois de ter acabado aquí unha votación unánime respecto da transferencia desta competencia dende o ano 2008, pois que esteamos todavía no ano 2014 e sexamos a única comunidade autónoma, o único país con Ceuta e Melilla, pois efectivamente que non temos transferida esta competencia. Dá como tristura, dicir unha cousa lamentable, por dicilo suavemente. Pero claro, efectivamente, isto non é unha cuestión menor, isto está inserido no propio informe Cora e, ademais, está inserido nunha proclama absolutamente neoliberal, si se me permite, distante co modelo Fraga, é dicir, que reflite perfectamente na súa ideoloxía o señor Feijóo, que lle importa un rábano, efectivamente, que este servicio se preste aquí ou se preste fora, ou mesmo nos invadan competencias. Non se podría entender que esteamos asistindo a unha invasión competencial en todas e cada unha das leis que se están aprobando no Congreso dos Deputados, dende a Lei Ver as leis de modificación de planta judicial, tamén a planta administrativa, ou mesmo agora que imos a ver as consecuencias tamén do debate futuro recente que xa se tivo respecto ao anteproxecto de lei de mutuas que invade directamente as competencias propias dos ergas e o goberno galego lonxe de defender as nosas competencias, pois efectivamente deixa facer e mesmo deixa que nos quedemos ou nos desmantelen o escaso autogoberno que temos. E non hai discusión xurídica, porque é certo verdade que o noso estatuto non reflite, non recolle directamente esta competencia como propia, pero ben é certo que, como todos e todas sabemos, o 152 da Constitución Española permite esta traslación, por tanto, non hai óbices legais que o impidan e tamén, por suposto, o artigo 27 do noso estatuto de autonomía permite que o elenco de competencias que podamos acadar, dende logo, señan ampliadas no futuro. Por tanto, Alternativa Galega de Esquerda, nos tres preceptos que recolle esta iniciativa legislativa, cree que é absolutamente necesario e, ademais, en aras de esa
evitar, ¿no?, as duplicidades e mesmo aforrar custos, sería sensato e necesario que aquí o Partido Popular cumprira co que votou. E se votou a transferencia desta competencia para o noso país, pois que así o exerza no día de hoxe con ese voto e despois o defenda onde o ten que defender, que no Congreso dos Deputados. Nada máis, señor Terrero.